Un, dous, tres. ¡Tachán! Que vos parece? É o mallo que está a medio construir, que estamos facendo aquí na Asamblea Cultural Galega de Barcelona. É o mallo 2025. A medio construir porque hai que acabarlo de construir o día 17 de maio, o día das letras galegas, na Praza do Pobo Gitano, ás 12 do mediodía, acabaremos de construílo. Todas as nenas, nenos, pais, nais, avós, todas as familias galegas, todas as familias catalanas, todas as familias de todo o mundo que queiran vir, poden vir a axudar a construir o noso maio, a darlle a benvida á primavera. E para eso adornarémonos con bueno, xa sabedes, mira aí como fai en Ourense, mira aí como fai en Ourense. Mira, que cousa bonita, que cousa bonita. Claro, aí teñen moita vegetación, en Ourense teñen moita vegetación, poden facer os maios, claro, claro, e se de esta maneira, nós non podemos subir aos árboles aquí en Barcelona, arrancarlle non. Se acaso podemos pedirlle aos parques e xardines en algún container ou en algunha floristería coller ramas que lle sobran e traelas e podémolas enganchar aquí e facer un maio precioso, collede, tamén podemos dibuixar flores, podémolas dibuixar e podémolas enganchar aquí, porque isto é de cartón, e mira, teñen estas cordiñas, con estas cordiñas, vedes, con estas cordiñas podes enganchar cualquier cousa, frutas, podes enganchar o que nos dé a gana. Temos que aprender, temos que construílo ben construído, e despois, de feito, o maio, ao redor, cantaremos, bailaremos e faremos festas. E cantaremos cancións e contaremos contos e faremos o que nos dé a gana. O que nos dé a gana. E aquí, por favor, que non falte ninguén. O día 17 ás 12 do mediodía. A partir das 12 do mediodía. Outra cousa. Virá unha persona que fará un obradoiro. A todas aquelas que tedes algunha camisola como esta. Mira que camisola máis chula. Pero se non tedes ningún dibuixo na camisola, aprenderemos a dibuixar nas camisolas, camisola blanca, camisola negra, vos traedes as camisolas. E aquí aprenderemos, na praza, aprenderemos a pintalas. O día 17, ás 12 do mediodía, a partir das 12, vide todas, todos. Pasaremos un festazo. Vamos a dar a benvida a primavera cantando cancións das cantareiras. Sí! Veña, hasta logo!